As últimas analíticas realizadas por Augas de Galicia na mina de Sanfins o pasado mes de outubro evidenciaron que os niveis de cadmio nos vertidos da mina superan máis de 100 veces os límites máximos que establece a legislación para esta sustancia tóxica e canceríxena. Isto supón un aumento fronte aos resultados de agosto, cando os niveis de cadmio xa estaban 78 veces por enriba do permitido. Á vista das analíticas e ante as reiteradas denuncias da plataforma en contra dos vertidos de Sanfins e colectivos ecoloxistas, Augas de Galicia ven de editar proposta de sanción contra a empresa concesionaria da mina, impoñendo unha multa de 180.000 euros. Ao mesmo tempo, iniciouse o procedemento para retirar a autorización de verteduras outorgada o pasado mes de febreiro, logo de 7 anos de tramitación irregular. Sen embargo, os colectivos denunciantes lembran que levan máis de 7 anos esperando por este procedemento sancionador, polo que veñen de alegar, exixindo á Xunta que obrigue igualmente á empresa a pagar o canon de control de verteduras, que neste caso se eleva a máis de 30 millóns de euros anuais. Tamén exixen que se adopten as medidas cautelares para evitar que as verteduras continúen. Por iso, dende os colectivos integrantes da plataforma veñen de enviar á Xunta información técnica sobre os métodos de selado das galerías de drenaxe que deben executarse para permitir a reinundación da mina e a minimización da contaminación con metais pesados.